Veña Peña, este sábado arrancamos o Festival 2017 con a presentación do noso bretema do ano que vai ser Povos nas Marxes. Ali vades a ter a oportunidade de ver charlas moi chulas, como mirade que carteliño máis guai, como a que nos vai a dar Mónica Alejandra Sánchez, a cónsul de Venezuela, que nos venga a falar de Venezuela ten nome de muller. Tamén van a estar payasas en rebeldía, vamos a poder ter despois unha ceiña para todas xuntas pasar unha noite moi chula conversando deste tema no muiño ás 10 por 12 briños. Veña, xente, isto arranca, vamos a darlle.